No módulo 1 atoparedes unha introdución coas instruccións do curso, cronograma e información xeral. No módulo 2 mergullarémonos no deseño de futuros espazos de aprendizaxe innovadores, con espazos tanto físicos como virtuais e híbridos, zonas de aprendizaxe, boas prácticas, así como cun análise dos elementos e características específicas dos espazos innovadores e da disposición do mobiliario, a cor, a iluminación, a acústica, etc. No módulo 3 profundizaremos na aprendizaxe reforzada pola tecnoloxía, coa plena integración das TICs. Podemos atopar algunhas suxestións sobre ferramentas TIC que poden ser moi axeitadas para a nosa aula. Deterémonos na ciberseguridade e pasaremos revista a un tema moi importante, o coñecemento dos dereitos de autor. No módulo 4, revisamos as pedagoxías innovadoras en FILS, como son a aula invertida, a aprendizaxe baseada en xogos, a resolución de problemas, as aprendizaxes experienciais, a narración dixital, aprendizaxe baseada en proxectos, o pensamento computacional e aprendizaxe baseada en proxectos con enfoque maker. Tamén podedes atopar exemplos e ideas inspiradoras. E chegamos ao final do curso co módulo 5, onde exploraremos a aprendizaxe baseada en escenarios. Tamén deseñaremos e crearemos un escenario personalizado empregando unha nova ferramenta en liña, chamada Novigado. Un taller en Moodle permitirá compartir todos os deseños propostos e aportará o feedback preciso nunha coavaliación entre pares. Ao finalizar, seremos quen de mellorar a nosa proposta inicial gracias a valiosas aportacións dos nosos compañeiros e compañeiras de formación.